galo é a misa ás 12. Chamábanlle a misa do galo, pero é a misa como as outras. Só que chamanlle a misa do galo porque é a esa hora, ás 12 da noite. E entonces xa o cura dicía a misa do galo, non sei cuántos reverendos facía, e despois salíamos antes. Dicían onde quedaba ás 12 da noite o aire, se quedaba do norte ou do sur ou donde, para saber. Salíamos así da cocina á horta con un pedazo de, chamábamos un tizón, un pedazo de leña encendido, así fumeando, e puñas así. E se o aire levaba o fumo por abaixo, según por onde levaba, o que quedaba do norte ou do sur. Entonces eso que rige o tempo, moito tempo, son as témporas. Se quedaba do norte que iba a vir mucha xeada, mucho sol. Se quedaba do sur, mucha agua todo o invierno.